Malas noticias para as familias desta Escola de Educación Infantil de Verducido. A Xunta de Galicia anunciou o peche da unidade de primaria para o curso 2020-2021 pola escasa matriculación. Unha decisión que espertou o malestar entre os pais dos alumnos. Os nenos están matriculados, a matrícula xa estaba feita, sabían de fai tempo que iban a ser catro nenos en primaria e non é o primeiro ano, porque no 2013 xa houbo catro nenos en primaria. Han abierto un proceso de matriculación reglado, formalmente llevado a cabo, lo han dejado llevar hasta el final, los niños están matriculados en Verducido en este momento, en primaria, y quedan 5 o 6 días hasta que los posibles colegios a donde nosotros quisiéramos que fuesen nuestros hijos, pues se vayan de vacaciones. En esas circunstancias estamos muy perjudicados y no se cuenta con nuestros derechos y tampoco se nos informa de ellos. Para as familias, esta decisión da Xunta de Galicia chega tarde, mal e arrastro, xa que a Administración Autonómica anunciou esta medida despois de que finalizase o proceso de matriculación. Un feito que deixa aos alumnos deste centro en desigualdade de condicións. Nos vemos abocados a finales de julio a tener que reubicar a nuestros hijos en unos centros que además no nos lo ofrecen, pero es que ya están las plazas repartidas. No estamos en igualdad de condiciones, se conculca plenamente nuestros derechos por una forma de obrar que desde luego no se puede imputar y echar encima de los padres, sino que la Administración tiene que asumir sus formas, sus procedimientos y tiene que aclararse. En este sentido, por tanto, no se nos puede perjudicar de esta manera. No caso de perder aos catro alumnos de primaria, este centro quedaríase con tan só unha aula de infantil, o que deixaría nun limbo a toda a comunidade educativa. No se nos puede a nosotros echar encima una deficiente organización al procedimiento, máximo en estos momentos de COVID-19, donde los padres están además sumidos en una incertidumbre hacia el futuro. Dentro das xa circunstancias que para os nenos son moi duras, ter que usar unha mascarilla, a situación de que non saben en que momento van se ter que volver quedar encerrados na casa, ademais se lle suma a estas familias a incertidumbre de non, de repente non, de repente os nenos non poden vir a esta escola. Os veciños de Verducido esperan que esta decisión non sexa un paso máis de cara ao peche definitivo desta escola e piden á Xunta de Galicia que non abandone ao rural.